Celia é a patroa maior e está me ensinando a coller longueiróns con fisga. Trátase dun produto moi importante para este porto, pero que realmente é importante para el son os homes e mulleres que lle dan vida. Cóntame que aquí podemos atopar os mariñeiros máis románticos de Galicia. Acompáñenme a penetrar no interior das xentes mariñeiras de Ribadeo. A flota de Ribadeo a constitúen pequenas embarcacións nas que faenan habitualmente entre 2 ou 3 mariñeiros, o que convirte a este porto nun dos lugares da Galicia mariñeira máis romántica. A actividade comercial é moi importante, atopándose nun proceso de expansión. Nesta parte do porto destacan as descargas de máis de 300.000 toneladas de mercadorías, como celulosa, area de mina e magnesita. Cando chega o verán, toman o protagonismo os 504 amarres do porto náutico. O mar nas Rías Altas é totalmente distinto do resto de Galicia, o que fai que mozos como Ramiro e Rafa non queiran deixar de traballar nel. E cando preferiu volver do gran sol para faenar en Ribadeo. Aquí imos coñecer a arte da pesca con lupa ao tempo que degustaremos uns ourizos recén collidos. A ría ten un equilibrio moi delicado que hai que cuidar, igual que César coida da ponte que garda a ría. As mercadorías que entran e saen de Ribadeo cada vez son máis, pero a esencia deste porto está nos seus mariñeiros. Hai do pulpo, hai de merluza, ou sea que varias artes teñen en varias épocas, porque hai épocas que hai vedas de pulpo, entonces dedícanse a outras artes. Son barcos do día, lanchas pequenas, normalmente pequenas, que veñen todos os días a puerto. Aquí se practica unha pesca moi artesanal. Moi artesanal, toda artesanal, toda, además todo. Aparte que van a moi poucas millas, non sei, todo é na ría máis ou menos, ou sea que non salen moi afora. Si, todo é pesca artesanal, todo, calquera deles. É unha parte realmente importante o marisqueo, non só a pesca nos barcos de peixe, non o marisco. Non fálanos que marisqueo se fai. Si, é moi importante. Aquí nesta cofradía de Ribadeo, de hecho, é un dos fundamentos máis, eso é o marisqueo, o percebe. O percebe, que é o percebe é algo que somos 16 mariscadoras, hai 2 homes nada máis, o resto somos todas mulleres, e é o que máis está vendéndose na lonja, e o que máis produción dá é todo iso. Temos o percebe, temos o ourizo, temos a ameixa, a fina, a japónica, temos, digamos, lapa, vígaro ou caramuxo, non sei como se... Si, os caramuxos, si. É o longueirón. A mí o que me decían que os mariñeiros de Ribadeo se poden considerar mariñeiros e as mariscadoras moi románticos no sentido de que a xente que se dedica aquí ao mar é porque realmente ama o mar. Si, a verdade é que iso é certo. Eu non son de Ribadeo, non son nativa de Ribadeo, levo 31 anos en Ribadeo, eu vim do interior, pero me metí no mundo do mar, pois, debo levar 26 anos ou así, e estou no mundo do mar porque si me gusta, e porque non nací nel, pero si o vivín desde os 18 anos que levo aquí, e todo o mundo é algo que gusta, que dicemos a veces, bueno, pois é un traballo moi esclavo, si é esclavo, pero é algo que levamos dentro, que nos gusta, entonces vivímoslo, eu sei que é algo que non, eu penso que non sabería vivir sin o mar. O cambio xeracional é moi importante no mar. Os vellos mariñeiros necesitan o relevo de xente nova que tome o seu lugar no oficio. Este é o caso de Rafa e de Ramiro, que eles van ao mar, nos van a contar desde cando e como empezaron. Contame, Rafa. Nosotros empezamos xa de pequenos, por a familia, que sempre foi arraigada ao mar, bueno, escolles este oficio porque che tira na sangre, non? É un medio de vida como outro, calquera. Nosotros decidímonos a comprar unha lancha, a explotar o mar, e, bueno, aquí estamos. Ramiro, non hai moita xente nova que quere ir ao mar, non hai. A xente nova busca outras cousas, non? Contame ti, porque a ti che gusta o mar, estar aquí. Antes me dicías que non era tan mala vida, con mellor a xente de fora. Non, a mí gusta, se non me gustara non andaría ao mar, porque en vista do traballo como está por aí, que vas facer? Non podes, é un oficio como outro, se non che gustara, pois non andarías. Nosotros é o que dice meu irmão, levamos desde os 15 anos andando. Eu ahora mesmo teño 35, levo 20 anos de mar. Que xornada facedes vos, Rafa? Outros, por o normal, andando ao pulpo, eso depende da arte, non entendes? O pulpo ten as súas horas, por exemplo, cando andas ao palangre, pois, traballas de noite, sueles traballar de noite, entendes?
xa é outro horario de traballo. Iso depende da arte de pesca que antes. A pulpo sales ás 8 da mañá e ves ás 12. Ás 12 da mañá comes, e igual sales ás 2 volver levantar as nasas, volves outra vez ás 4. E hoxe que tal xudou Pois nada, porque ainda Quedan os aparellos por levantar. estamos pero ainda bueno, empezando a levantar. o día vaslo entrampando. Sí. Vas entrampando. Ides agora a levantar Si, máis vamos a aparellos. levantar ahora. Bueno, pues vamos a ver como levantades eses aparellos e ver se hai sorte, a ver se Vale. se colle máis. Vale. Bueno, pues moitas gracias. A sorte sabes, máis ou menos, o que vas pescar. Sí. Sabes. No porto de Ribadeo non só traballan os mariñeiros, tamén traballan os estibadores. Eles son os que cabalgan estes cabalos de ferro. Imos coñecer como é o seu traballo. É un pouco a descarga de barcos ou é unha carga, é dicir, primeiro chega a mercancía, recepciones nos almacenes, posteriormente a carga, senón, pois, ao revés, a descarga e a recepción nos almacenes. Non? E como é realmente o traballo? Supoño que hai que manexar maquinario e tal. porque- Todo se fai pois, casi a través de maquinaria. Tanto para pilao das mercancías, con palas, carretillas, a descarga con grúas, etc. Son barcos grandes, de moito tonelaxe ou non? Máximo 4.000, sobre 4.000 toneladas, máis ou menos é o que está entrando aquí máximo, aproximadamente. E que tipo de mercancías son as que solen chegar? Pues mira, desde magnesita, corteza de pino, caolín, abono, e algunhas veces, pois, cando entra pois, a temporada da madeira, tanto en exportación como importación. E a que sale, que máis ou menos o mesmo tipo de carga ou non? A que se sale para fora do porto? Para fora, bueno, ya pasta de papel, moi importante. Tamén traedes pasta, tamén no, chega no, pasta. sale pasta de que papel. sale. Pasta de papel para fora, que é, digamos, a maior exportación que hai e o movimento que ten este puerto. É a cantidad máis grande que ten de exportación. E ti como valorarías o teu traballo? Ti pensas que é un traballo bo, non, como, No, como ves? É un traballo, bon, eu estou contento no meu traballo, vaya. De feito, levo moitos anos aquí metido no porto aquí. Cantos anos levas? Vou camiño de que logo de 30. 30 anos. 30 anos. Pois con 30 anos o que terás é un conhecemento grande do cambio do porto, non? Cambiou moito en todos estes anos. Sí, desde aqueles barquiños pequenos de que empezamos aquí a entre 1.000 e 1.200 toneladas, pois xa ves, agora estáse cargando sobre máximo 4.000, máis ou menos o que están permitindo os calaos. O recurso máis importante na ría de Ribadeo é o marisqueo, no que maioritariamente traballan mulleres. Para a actual confraría de pescadores é fundamental realizar unha explotación sostible para garantir a supervivencia dos bancos marisqueiros e que os produtos que se extraen deles sigan a ser de máxima calidade. Trátase de facer un seguimento continuo no tempo. Hai dous mostraxes que son en abril-marzo e outra en setembro-outubro para poder comparar no tempo e ver unha evolución no tempo de como van as especies, se hai crecemento, se aumenta a abundancia, se hai mortalidade. Entón o que facemos é delimitamos uns puntos co GPS en función da superficie do banco. Aquí temos un banco de Longueirón, entón temos no GPS diferentes puntos gravados e vamos aos puntos, marcamos o que nós chamamos calicato, que sería un recadro, no caso de Longueirón é de 1 metro por 1 metro, e vemos as especies que aí hai. E se non hai ningún, que hai dous, que hai un morto e 2 vivos. Por exemplo, ahora mismo acabamos de coller neste recadro de aquí, apareceron 3 Vivos, vivos. vivos. Están os 3 vivos. E logo que se fai con isto, levámoslo a cofradía e ali medímonos e pesámonos. E logo, claro, aplícase un análisis estadístico para calcular biomasa, densidade, que serían individuos por metro cadrado, demais. E como che dixen, trátase eso de ver no tempo como evoluciona, e o que facemos tamén non é plans de explotación para as mariscadoras. Eso faise todos os anos, entón en función das mostraxes deste ano e o ano anterior e demás, podemos prever que cantidade vamos a ter o ano seguinte. Claro, e eso, En función, sí. supoño que eso é fundamental para manter o banco marisqueiro activo, non? Exacto, que teña un desarrollo sostible sempre. Entón, en función de eso, determinamos os días que van a ir as mariscadoras a marisquear o ano seguinte, e incluso os kilos que pode coller cada mariscadora por día.
de cada especie, Sí, sí. para facelo dun xeito... Porque aí tiñas longueirón, pero facedes con todo tipo de especies, claro. Si este ano temos plan de explotación para eriza, o percebe, a meja fina, lapa e caramuxo. Nas historias románticas, resérvaselle a muller o papel tan só de ser a princesa cativada que ten que ser salvada por un valente cabaleiro, pero non na nosa historia, na que estamos vivindo en Ribadeo. Aquí a muller é protagonista. Elas son as que traballan nas rochas desta costa. Pois temos este ganchiño, xa ven, entón, co gancho, hai veces que tamén temos que botar as maus, porque moitas veces están apegados nas algas. Entón, co ganchiño vamos quitando, mirando, e quitando a toca. E collendos, porque aquí están agarrados a rocha ou non? Sí, eles, os erizos sempre están apegados nas rochas. E máis, eles mismos, isto, comen o penedo, eles mismos fan hueco. Ah, que interesante eso. Eles mismos fan hueco, por exemplo, están así, e eles mismos van con rochas, facendo eles mismos os sitios para quedar. Entón, co ganchiño nós O desprenden o desprendemos. e o collen. E me di que esta é unha zona moi abundante, onde hai moito, sí. non? Traballan moitos días ao ano ou non? Pois, de erizo, bueno, porque somos de percebe. De percebe tamén. Entonces, o erizo é, como dicen os refranes dos vellos. Sí. En abril, o erizo sale o cuco do cubir. Entonces, en abril, Se hai que dedica, deixalo. en abril se deixa. Entonces, en abril xa nos dedicamos ao percebe. O percebe. Ahora o que falta é comelos. Arriba os probaremos ahora así en crudo. Ah, eso sí que me interesa. E vamos a comer todo esto, a ver que tal sabe. Este é unha Pois, delicia. teño que dicir que sabe moi ben. Logo se pode facer cousas con él, se poden facer uns revoltos, non? Un revolto con grelos, podense facer unhas croquetas. Pero así, de moitas cousas. así xa está Pero riquísimo. Isto está riquísimo así. Só nos falta unha cousa, Antonio. Unha botella de albariña pode ser. Eso sí que Unha sería bom. botelliña. Recomendo que coman os ourizos en revolto, crudos, en tortilla, como sexa. Moitas gracias, Antonio. Encantados de conocelos. Eu tamén. Os mariñeiros de Ribadeo distinguen entre ir a pescar e ir ao mar. Ir a pescar é facelo en barcos pequenos preto da costa de Ribadeo. Ir ao mar é facelo en barcos grandes en mares máis afastados como Terranova, o Gran Sol ou as Azores, que foi o caso do noso amigo Cando. Anduven desde el ano 84, empezan a ir ao Pincho, a ir a Gran Sol, aí ao norte de Escocia, en barcos de empresas mixtas, de hispano-inglesas, non? Xa, xa. E, bueno, foi unha experiencia, la verdad, que un tanto dura. Botaban moitas horas, moitas, traballábanse daquela, 70, 80 aparellos, botabas o día e noite. Se dormías 5 horas diarias, 4, 6, depende. Demasiada merluza, demasiadas capturas. Moito traballo, moito. E onde descargaba de salir en Gran Sol? A que portos ibades? Pois, que sei eu, tuvimos en Milford, en Castretón, en Galvai, en Londonderry, en Ayr, Thurston, cantidad de puertos. Chegaba o camión alá, descargábamos e mandaban o camión a España con un peixe. Porque é que é a tripulación toda de aquí de España ou tamén de outros países? Nas empresas mixtas eu anduven con todo. Anduven hasta con el 75% de ingleses. Que aquelo era unha barbaridade. Sí. Era unha barbaridade. Déxeme que che diga, non son tan bons mariñeiros como os de aquí. No, bueno, tendrán os seus oficios, eles andan máis ao rastre e esas cousas, non? Xa. Pero la verdad que ao Pincho non eran moi espabiladillos. Non eran deles? Non. Entonces eso do refrán quedaba ben traballar para o inglés, sí. En co españoles, además, todo hasta 18 paisanos que íbamos, 18, 20, la verdad que cargábamos bastante con o peso do barco. Sí. Mariñeiros de aquí eran os que sacaban o traballo adiante. Sí, aquí de España, Fisterrás sobre todo. Fisterrás, sí. Fisterrás, Malpica, Muxía, moita xente de toda por aí. Pues moitas gracias, Cando, por contarnos todas estas cousas. Nada, hombre. Mamá. Porque te vou dicir unha cousa, falaxes os de Muxía e eu son de Muxía. Sí. Os mariñeiros de Muxía. Buena xente. Boa xente. Conozco moita xente por ali. Muxía, Sardiñeiro... Supoño que serían traballadores, non como eses ingleses. Sí. Hai de todo, sí. A Ponte dos Santos une a ribeiras galega e asturiana de Ría do Eo.
Desde fai xa máis de 20 anos, milleiros de coches atravesan a cada día. No ano 2008, grazas a unha técnica pioneira, engadíronse 2 novos carrís sen necesidade de facer novas pías que afecten o entorno da ría. Bueno, pois ahora mesmo estamos xa na última fase, xa esta última pila, empezamos por aquela da lá de Asturias, e fomos vindo todo hasta aquí. Isto xa é o último que estamos facendo, vamos 2 anos, e bueno, estamos reforzando o que é a pila. Eso se fai debaixo do bar, claro, lógicamente. E eso que supón? Un traballo especialmente complicado, non? Fálame un pouco deso. Como outro calquera, e nada, un pouco máis especializado, e un pouco máis en si non é tan específico, tan... non se dixen as cousas tan ben como en terra, vamos, un pouquiño máis chapuceiro, entre comillas, pero bueno, tamén faz as cousas máis fuertes, máis reforzadas. Claro, faise todo moito máis sobredimensionado. Claro, estéticamente tampouco necesita, claro, non se ve. Non se vai ver tanto, ni siquiera tomar niveles, ainda que mire que baixo da auga, non aprecias niveles ni aprecias nada. E para vos, físicamente, supoño que é un esforzo grande. Cantas horas estades aí? Pois é unha media de 3 horas e cuarto e 3 horas e media. Iso cada día? Salvo unha cousa un día moi en concreto, non facemos máis. E o teu traballo normal dedicarte a este tipo de cousas? Sí, eu sempre me dediquei a isto. A isto? Non fixe outra cousa que non fora esa. E que outros sitios? Sempre ligado ao mar, con pesca submarina e todo eso. Bueno, tamén con pesca, pero eso xa é máis como deporte, supoño. Ten que gustar, é un traballo que ten que gustar. Sí? Sí, desde xoven, desde pequeno, que te vais introducindo, vais vendo o que é, porque se de repente queres probar e chegas, é un pouco impactante o principio. En cuestións de que é arriesgado, do frío, das condicións e de todo. Sí, porque eso foi o que máis me chamou a atención. Cando che vin, dixen eu, claro, ségate un pouco antes de que falemos, porque o frío... Quizá me colla máis o frío ahora aquí que estando na auga, así. Con frío, tras empezas a enfriar. En Galicia hai 3 zonas pesqueiras moi ben delimitadas: Rías Altas, Costa da Morte e Rías Baixas. Pregúntome que diferencias pode haber entre pescar nunhas rías ou noutras. Imos falar deste tema con Manolo, un mariñeiro moi experimentado. Hola, Manolo, que tal? Buenos días. Buenos días. Mira, quería que me falaras sobre a diferencia que hai entre pescar nunhas rías, nas Rías Altas, como pescas ti, ou nas Rías Baixas. Hai moita diferencia ou non? Hombre, principalmente o tempo. O tempo. Ali eles tenen a suerte de ter o abrigo das rías. Aquí salimos é mar aberto totalmente. E iso quer dicir que eles poden pescar máis días ao ano? Esa é a diferencia. Bastantes máis. Nosotros este inverno debeu ser en 10 anos que levou así con embarcación o peor. O peor? O mes que máis traballamos 9 días. 9 días nun inverno máis? Sí, no inverno sí. Iso me parece moi pouco, non? Sí, é pouco tempo. Claro. E iso a mellor a xente non o sabe, pero hai que marcalo. Eso resinta as economías, No banco non che esperan, porque traballas pouco. Claro, porque o mariñeiro cobra, gana cando vai ao mar, senón... Sí, se non se vai ao mar non se gana. A vida do mariñeiro é así. Pero logo, eso aparte desa cuestión de poder pescar máis días abaixo, na costa galega, hai outras diferencias, por exemplo, a que sexa máis peligroso traballar aquí ou eso non tanto? Hombre, máis peligroso é porque nas rías, por exemplo, sempre está o mar máis calma, poden ter vento así de vento, pero que é de traballar ao lado da costa con mar, que é o peligroso, pois ali eso non o ten. En cambio, non sei por qué, pero teñe máis fama de sitio bravo, por exemplo, as zonas de Fisterra e todo eso, non? Sí, eso... Mas a xente pensa que é un mar máis bravo que este de aquí, e porque nos dis non é así. Non, isto aquí é moi mal sitio. Incluso a ría, moitas veces, estamos aquí encerrados e non salimos. Claro, pero tamén vos pode pasar ao revés. Estar fora, querer entrar e non poder. O porto máis cercano é ir para Burela. Ir para Burela. Te ten pasado moitas veces iso, de querer entrar aquí en Ribadeo? Ahora, últimamente non, porque gracias aos partes de internet que acertañe moito a tempo, non sabe? Pero antes era moi fácil. Salir, por exemplo, por a mañá, as 2 horas ter unha vaga de mar e xa non poder vir a terra. O romanticismo das historias dos lobos de mar as podemos atopar na taberna do Porto. Ali quedei cun mariñeiro dos vellos tempos que vaime a contar como é a técnica de pesca con lupa. Pois é unha lupa de coñecen tolos na costa, pero a costa é peligrosa. Eu xa vi lo menos a 4 afogados
Traballando ca lupa. Traballando coa lupa, non sabe? Un daqui de Ribadeo, outro bueno, xa non me recordo moi bien de onde, pero de Ribadeo, un conocido eu, con a lupa, que muriu con a lupa. E como se traballaba ca lupa? Para que a xente sepa como é. Agarraba, por esta asa que levan, isto xa lo tiñamos que amarrar, este chicote, tiñamos que amarrar no bote, porque claro, ao ver o centolo, botábase o gancho, subíamoslo para arriba, soltábamos a lupa para que non se fora, non sabe? Entón metíamos o centolo a bordo e xa collíamos a lupa polo cordel e empezábamos a seguir andando, porque é unha pesca de andar. A lupa ten aquí un cristal para ver o fondo, que é moi bonito, se ve o fondo, isto vai. Dá gusto ver o fondo. Isto como van, que vai tirados na... Vai andando, o bote vai andando, despacio. Sí. Entonces, vai un home ao remo, cando ve o centolo... E outro vai mirando a lupa. Suelen estar sempre nos cucurutos, os centolos, sabe, nos esparrao. Entonces, cando se ve, para, dá atrás. Entonces, cogimos o gancho, collémolo, tiramos o centolo para arriba. Pero tamén se colle máis cousas, non só os centolos. Ya que procurar collelo por as patas de atrás o centolo, non por as grandes, que senón vaise. Non sabe? Sí. Entón ven para arriba, pero volado. E ela, mételo a bordo, bota o gancho ten 4 ganchos de ferro e un varal largo serán de 6 metros, ou 5 metros por aí. Entón, anda toda a costa, pero anda, lo menos hai que pescar lo menos 3 ou 4 horas ou 5, para tener un ranchín del. Un pequeno brindis polos homes do mar de Ribadeo. Bueno, moi bien. Porque o mar sexa venturoso para os homes de Ribadeo. Vou facer que me ala. Nada de nada, nin chica de peixe. Levo aquí un montón de horas e nada. Será mellor que me dedique ao meu. Xentes de Ribadeo, ata que nos volvamos a ver. Levareivos sempre no meu corazón. Ímonos a outro porto. Vamos.